a dotación de ascens nas carreteras provinciais, ampliar esas carreteras como a carretera da Vesta, que é unha carretera que ten 5 metros no sitio máis ancho e 4,5 nos outros. Pois agora vai pasar a ter 12 metros de ancho. Estamos facendo carreteras para o futuro, para o desarrollo de Oleiros, para as melloras do municipio. Se vai facer unha residencia para maiores para 140 maiores. E van 43 postos de traballo. Vai haber 43 postos de traballo. E se colocaron no que vai deste ano pasado 6 novas empresas de Guiñás. Pero que haber neste momento 3 para abrir tamén novas. Todo o mundo aposta por vivir en Oleiros. Vos pedimos que nos apoyedes, que non volvamos a defraudar. Seguimos sendo os mismos. O sitio de Azoito de 8.120 municipios de España. Estamos por diante de máis de 30 capitales de provincia do Estado. Na calidad de vida. Na calidad de vida. Esa calidad de vida a demos nós con vos. Foi posible por a confianza que nos dices en todos os anos. En esa línea queremos seguir.